Bueno, yo recomiendo las Rías Bajas y recomiendo todo Galicia, porque entre su humedad, su lluvia y sus calles de cada ciudad, de cada pueblo, tiene un encanto maravilloso. Y la gente es muy acogedora. Y cuando vengo pues pido la cosa de gastronomía, porque es muy rica la gastronomía gallega. Bueno, toda la del norte es rica, de Cantabria, de Galicia, y esa es mi cosa de cuando vengo a la Fitur. Hombre, por supuesto, es el mejor sitio. Ahora para mí, desde luego, el mejor sitio. Tranquilo, muy buena gente, se come extraordinario y muy bien. Estoy muy contento con Galicia. Pues puede ir a comprar el pescado directamente, y nosotros que somos del interior de Ciudad Real, imagínate, eso es el valor que le puede dar a eso, un valor enorme. Estaba bastante interesada, sobre todo en ver si había alguna fotografía o algo, ¿no? Porque no sé cuándo voy a poder ir, ¿no? Entonces para tenerla en mi casa, ¿no? Es precioso. Boa gastronomía, contacto coa natureza, amabilidade da xente, son as respostas máis frecuentes cando se lle pregunta aos turistas por Galicia e polas Rías Baixas, como puidemos comprobalo no stand de Tour Galicia na 34ª edición da Feira Internacional de Turismo de Madrid. Pero conformarse co xa feito non acostuma ser unha boa estrategia para manterse na primeira liña do turismo a nivel nacional. Por iso, como a cada ano, as institucións e os profesionais turísticos levaron a Fitur algunhas novidades que completan as súas ofertas para este 2014. Fixérono no mellor sitio e na mellor data posibles. Comezos de ano e Fitur, unha feira que se consolida como un dos maiores referentes do sector a nivel mundial, e así o demostran as cifras. Durante os 5 días que durou a feira superáronse as expectativas e acudiron ao certame máis de 220.000 persoas que tiveron oportunidade de achegarse a algunha das case 9.000 empresas e institucións chegadas de ata 165 países de todo o mundo. No transcurso da feira fixéronse públicos os datos do Instituto Nacional de Estatística que confirmaron que España superou a China como a terceiro país en número de visitas no ano 2013. Parte dos méritos deses datos tan positivos foron de Galicia, que rexistrou un aumento do 4,9% nas súas visitas. En clave máis local, confirmouse o peso específico que teñen as Rías Baixas, sexto lugar máis visitado de España no pasado exercicio. No quiero olvidarme de las 140.000 personas que trabajan en el sector turístico. No quiero dejar de aprovechar que estas personas suponen el 11% del Producto Interior Bruto de Galicia. No quiero dejar de concretar que esta es la industria que no contamina, la industria verde, la industria del turismo, que es una industria que tiene una gran vocación de permanencia y que tiene una gran posibilidad de crecimiento. Queridos amigos, sin ninguna duda, estamos, a pesar de todas las dificultades y a pesar de la bajada de los recursos del conjunto de las familias españolas y a pesar de nuestra dependencia del turismo nacional, estamos, una vez cerrados los datos del año 2013 en el Instituto Nacional de Estadística, diciendo, de acuerdo con esos datos, que el incremento de viajeros alojados en Galicia supuso un 4,9% superior a los del año pasado y que el incremento de pernoctas fue del 1,9% superior al año pasado. E axudan a noso destino de Galicia, destino único, pois para poder atraer este turista que queremos desestacionalizar, que nos visite durante os 365 días do ano, e con todas estas provincias, con todos estos rincóns, con todos estos comarcas que se xuntan e que, pois, unidos, fan produtos que se van consolidando ano tras ano, pois dende logo que si podemos competir co resto das comunidades e ademais tamén a nivel internacional. O stand de Tour Galicia, que foi distinguido como un dos mellores por parte da dirección da feira, acolleu numerosas e sorprendentes presentacións da oferta turística galega que deixaron ben ás claras todo canto se pode atopar un visitante que acode a nosa terra. O sector galego amosou estar na liña pola que apostou tamén Fitur, baseada na internacionalización e no desenvolvemento das novas tecnoloxías. Unha das apostas máis fortes foi a de Turismo Rías Baixas, da Deputación Provincial de Pontevedra. Non abandona os referentes tradicionais de praia, turismo rural, náutico ou etnogastronómico, pero para este ano fai unha aposta moi forte polo turismo cultural, cun proxecto que leva por título Rías Baixas nos albores da historia. Neste caso, visitar os castillos, a historia de Galicia, os castros, etc.
son os que máis gastan e, polo tanto, bueno, pois creo que é un segmento de turismo que non debemos esquecer porque é moi importante o gasto que poidan facer en Galicia e, polo tanto, bueno, pois queremos dirigilo neste caso, este ano 2014 hacia aí, non? Estamos facendo un gran esforzo que esos castros sean visitables, que estén de alguna maneira pois, acolledores para que aí se lle poida explicar toda a historia que ten Galicia detrás e, sobre todo, pois, tamén ligado a todo isto está, como non podía ser de outra maneira, os castillos que ten a provincia de Pontevedra, que tamén ahora mismo pois levamos feito un traballo en proceso para divulgalos axeitadamente, non? La Edad Media, para la historia general, se piensa que es una etapa oscura, una etapa triste, que se pierde toda la grandeza del Imperio Romano, porque aparentemente sí. Pero no, la Edad Media es un nuevo resplandor, un nuevo resurgimiento de la cultura. Coge cosas del pasado, coge cosas de esta Edad del Hierro de la que acabamos de hablar, de este Imperio Romano, lo mete en una coctelera, lo agita y sale una cultura propia, una cultura diferente. Es un periodo que conocemos los castillos y conocemos a esos grandes señores que habitan en esos castillos. Pero lo que no conocemos o desconocemos son esos vasallos que son los que levantan los castillos, los que cultivan la tierra, los que se meten al fin y al cabo en las batallas porque son los que están ahí dándolo todo en el cuerpo a cuerpo. Y lo que queremos mostrar es cómo desde ese castillo hay también una masa social detrás. A ruta dos xacementos fai un percorrido polos 16 castros espallados pola provincia en nos que se están acometendo traballos de limpeza, sinalización e restauración, de maneira que poidan estar preparados para o verán. A oferta cultural enriquecese tamén coa ruta dos castelos, un percurso histórico polo castelo de Sobroso en Ponteareas e polo de Soutomaior, ademais da fortaleza de Salvaterra de Miño e o castelo do Monte Lobeira, que mesmo será obxecto dun importante traballo de restauración. Pero a oferta de turismo das Rías Baixas non remata aí, xa que este ano teñen previsto un importante programa de actos que inclúe, entre outros aspectos, probas deportivas de gran relevancia. En primeiro lugar, vamos a ter dentro de 2 meses o Congreso Internacional da Camelia, a primeira vez que se celebra en España, donde habrá máis de 500 congresistas de Estados Unidos, Australia e Japón, que van a visitar por primeira vez as Rías Baixas de Galicia, que ademais son de nivel adquisitivo dun poder adquisitivo alto, que espero que deixen, como digo, unha impronta importante en Galicia, e espero, ademais, que volvan, non? Despois, unha vez que pase este congreso, inmediatamente na segunda semana de abril, un poquinho antes de Semana Santa, vamos a ter unha proba do Campeonato do Mundo de Surf. Queremos que a costa de Galicia, especialmente a costa das Rías Baixas, Sanxenxo e Grove van a ser o escenario na Praia da Lanzada, onde vamos a ter a oportunidade de ter probablemente os mellores surfistas do mundo, e creo que ese elemento que é convertir as playas da provincia de Pontevedra nunha referencia para o surf, creo que é moi importante, non? Se as Rías Baixas están fermosas en calquera estación do ano, os visitantes prefírenas máis se cabe co sol do verán, porque ademais é nesa época cando cada pobo celebra as súas festas. Unha por excelencia é a do Albariño de Cambados, que se verá complementada polo proxecto Música con D.O., unha quincena musical entre o 14 de xullo e o 3 de agosto, cun investimento de 87.000 euros que achegará ao Ministerio de Cultura. É un proxecto compartido coa localidade de Peñafiel, capital da denominación de orixe Ribera del Duero, e que inclúe concertos para todos os públicos, é dicir, crianza, reserva e xoven. Un proxecto cultural onde vamos a ter actuacións itinerantes entre os dous municipios e estamos a falar de, pois de eventos e de artistas recoñecidos a nivel mundial. Podo desvelar que estará en Cambados Kiko Veneno. Para os máis xóvenes, tendremos tamén a De la Fe e las Flores Azules, un grupo incipiente que está tendo cada ano máis éxito e máis recoñecemento. Tendremos tamén a mítica Cristina Rosenbicge, sobre todo pois para os máis cativos, ten un espectáculo para os pequenos. E, despois tendremos outros espectáculos de jazz, de bandas de música, de folk, música clásica. É un programa moi amplio e, sobre todo, que está enfocado pois para todo o perfil de amante da música e de amante da cultura.
E que o viño albariño neste caso goza cada vez de máis sona ali onde se vaia, polo que a capital da denominación de orixe Rías Baixas procura seguir redundando nas bondades do saber apreciar un caldo tan singular e segue apostando por esa realidade que non lle é allea a ningún visitante. A verdade é que o viño está de moda. A xente xa non só quere degustar un viño, quere coñecer os criterios, as características de cada viño e quere coñecer as adegas onde se fan eses viños, queren coñecer as fincas onde se cultiva tamén ese viño. Por lo tanto, pois, esa cultura do viño é a que queremos desenvolver en Cambados, a que queremos potenciar, porque sobre todo somos un referente. E, además, sabemos que temos pois moitos produtos de calidade para amosarlle e ofrecerlle a todos os visitantes que cheguen a Cambados. As previsións institucionais apuntan que este ano o calendario de eventos nas nosas comarcas vai ter un ritmo frenético, tamén referendado noutros aspectos nos que hai moito que ofrecer. Nos formamos parte da Asociación de Vilas Termales de España e ayer mesmo tuvemos unha reunión da súa xunta directiva para facer a programación deste ano. Estamos traballando no que a celebración dun congreso nacional que se vai a facer no Grove, non ten data todavía, pero está cerrado que se leve a cabo no noso municipio. E logo tamén a participación activa na rede de estacións náuticas de España, da cal ademais ostentamos a vicepresidencia. Ayer tamén tiñamos unha xuntanza para programar o que vai a ser as actividades deste ano que entra, non? En Fitur volveu quedar de manifesto a proporción que acada o turismo náutico na nosa terra. En 2013 este tipo de turismo experimentou un incremento do 60% no número de tránsitos, é dicir, no cómputo total das embarcacións de fora que pasan por diante da costa galega e que atracan polo menos un día. Sen dúbida, esa escolla ten que ver coa calidade e co recoñecemento de boas prácticas que outorga o Instituto para a Calidade Turística Español e que en Fitur volveu ter unha cor galega. En Galicia se concentran cerca do 60% das CUS de calidad que teñen as instalacións náuticas españolas. Creo que é un dato a ter en conta. Estamos nunha etapa de incremento no recoñecemento deste tipo de distincións. Galicia recibe dúas máis, hoxe aquí en Fitur, recibe o Real Club Náutico de Portosín e o Club Náutico Rodeira de Cangas, e esas se suman xa as que xa se dispoñían con anterioridade. Eu creo que é un motivo para estar orgulloso, desde logo como Portos de Galicia, pero creo que este tipo de recoñecimentos avala a proposta que se está facendo desde a Xunta de Galicia, desde a Axencia de Turismo de Galicia, desde Portos de Galicia, no que é a promoción da náutica recreativa como un complemento fundamental na oferta turística de calidad que ten a nosa comunidade autónoma. E do tradicional e contrastado as novas tecnoloxías que se apoderan cada vez máis do noso día a día, de xeito que semella que non estar nas redes de comunicación é como non existir. Non é que sexan o futuro, senón que xa se consolidan como o presente. Dai xorden as cada vez máis empregadas aplicacións para teléfonos intelixentes ou dispositivos móviles, como a que presentou en Fitur o Concello de Sanxenxo, baixo o nome Sanxenxo na túa man. Con ela, calquera viaxeiro pode coñecer en poucos minutos e con media dúcia de clics todo canto quere visitar no Concello, como chegar alí ou mesmo planificar onde comer e onde dormir. Unha aplicación completísima onde a persoa que se achega a Sanxenxo vai a poder ter no seu dispositivo móvil toda a información, absolutamente toda a información que precise, onde hospedarse, onde comer, as nosas ofertas, que visitar, o noso patrimonio cultural, audios explicando cales son os nosos recursos, como chegar ao noso destino dende onde se atope da forma máis accesible, da forma máis rápida, da forma máis económica tamén. Polo tanto, é unha aplicación chea de recursos que, seguindo traballando nas novas tecnoloxías, porque é o futuro e temos que estar aí, non podemos parar un segundo, porque isto avanza a un ritmo que a promoción dos destinos punteiros e de calidade ten que ir nese sentido. O que queremos, como decía na presentación, sabemos que hai moitísima xente que tenga Sanxenxo no seu corazón e a partir de agora queremos tamén que o teña na súa man, non?
A aplicación estará dispoñible a mediados de febreiro, será gratuita e a súa descarga farase automáticamente na lingua na que estea configurado o dispositivo móvil. É un paso máis na consolidación de Sanxenxo como un dos destinos preferidos dos viaxeiros que chegan a Galicia. Sanxenxo foi o destino máis visitado e que máis creceu neste ano 2013. Para nós, nese senso, foi un ano magnífico, a pesar de ser o 2013, non temos nada que decir, e creemos que marcamos xa un punto de inflexión donde foron anos, 2012 foi un ano moi complicado, 2011 empezou a selo tamén, e a partir de 2013 temos que comenzar xa a crecer, sobre todo a manter ese nivel de turismo e de atención que temos os nosos visitantes. Para elo, eu teño que recoñecer o esforzo que fan os nosos empresarios, é dicir, manter a calidade nestes anos tan difíciles foi un reto moi importante que superon estar á altura e que eu espero que o teñan as recompensas a partir agora xa deste 2014. Ese incremento de visitantes foi xeral en todos os concellos do Salnés e a Barbanza, o que axudou a rexión nun contexto de crise económica nacional que tamén se evidencia aquí, e do que institucións e empresas confían en paliar, amparados nunha colaboración mutua e que agardan fructífera. Este ano temos postas moitas esperanzas que sea o ano da recuperación económica, do crecemento e, sobre todo, de que aqueles que lle faltaron oportunidades os últimos 6 anos, de que non tuveron oportunidade de crear empleo e riqueza, pois a ver se aí encontran a oportunidade de encontrar o seu posto de traballo. Levamos uns anos aguantando o temporal, creo que somos o sector que mellor está aguantando a crisis en Galicia. Sempre digo o mismo, o naval pide axudas, a automoción pide axudas, todos os grandes sectores están pedindo axudas. Nos de momento vamos capeando o temporal, como digo, non son os mellores anos. Este ano tuvemos un momento na ocupación, e bueno, esperemos que a partir de agora pois vayamos outra vez incrementando. Pero xa digo, non podemos estar descontentos dos resultados obtidos en estos anos duros, pero tamén é produto dun bo traballo que levamos facendo ao largo destos anos. O sea, o que pense que é fruto da casualidade equivócase moito. Creo que es el primer año en los últimos 5 o 6 años que podemos decir que por fin un año es mejor al año anterior, ¿no? Veníamos en una serie de años donde cada año que pasaba era peor al año anterior. Este año ha habido una pequeña mejora y yo quiero creer que realmente es el inicio de ese crecimiento tan necesario para el sector que ha sufrido tanto esta crisis, pero que también ha sabido soportar y ser punto de apoyo a toda la economía nacional. No en vano ha sido el turismo realmente el buque que ha remolcado la economía en estos momentos de crisis. En todo caso, os empresarios piden algunhas decisións políticas de calado como unha solución clara e urxente ao problema de falta de conexións aéreas rápidas coa nosa comunidade, o que está facendo que cada vez teñan que mirar máis ao aeroporto Sá Carneiro de Oporto. As persoas que teñen competencia nos aeropuertos teñen que tomar decisións, pero tomar decisións de verdad, o sector necesita. Entón, como dixen antes, a outros sectores xa lle axudamos, nós non pedimos de momento ningunha axuda particular, non hai que rescatar de momento a ningunha empresa, pero sí pedimos que se tomen as decisións oportunas en canto a aeropuertos para poder acceder a un mercado internacional, e non solamente internacional, porque a veces enches nos a boca falando de mercado internacional e temos o problema o mellor para ir a Sevilla ou para ir a Valencia, o sea, que incluso temos o problema no propio mercado nacional, en clientes que están bastante lexos, fora da nosa área de 4 ou 5 horas en coche. Entón, o que pedimos é que se tome unha decisión correcta e necesitamos unha solución aeroportuaria para poder ser máis competitivos e para poder empezar a aumentar un poquinho os fins de semana, fora de temporada e todo isto. Do transporte aéreo nun período de reflexión ao ferroviario. A oferta turística de Galicia e, por suposto, a de Rías Baixas ampliará horizontes a través dos camiños de ferro coa iniciativa Galicia a todo tren, froito dun acordo entre Renfe e a Axencia de Turismo de Galicia que vai permitir facer novas rutas en ferrocarril pola nosa xeografía. Es una manera efectivamente de promocionar el turismo, el internacional, que ya en este momento el transcantábrico, me puede corregir el presidente de Renfe, es sobre todo muy demandado por turistas internacionales. Y en este caso también queremos que haya mucha presencia del turismo nacional en estos trenes turísticos que van a especializarse en nuestras comunidades autónomas, en este caso en conocer de cerca los faros, las camelias, los viñedos y los manantiales de Galicia. Se xa pensamos que escoitáramos todo tipo de cualificativos para definir as bondades das nosas comarcas como destino turístico a aproveitar, a Mancomunidade Arousa Norte aportou na Feira Fitur
outro no que xa leva anos traballando. É un destino con alma, adaptado a todas as necesidades e no que todos os visitantes, aínda que padezan algunha discapacidade, teñen as mesmas oportunidades de coñecer, de sentir, de vivir. Arousa Norte é un destino turístico con alma, un destino turístico con forza, un destino turístico que está vivo. E os 4 alcaldes, a gran cidade de Barbanza, Arousa Norte, Rianxo, Boiro, Póber do Caramiñal e Ribeira, queremos dar a conocer aínda máis o destino turístico Arousa Norte. Hoxe podemos dicir que moitas casas de turismo rural, moitos hoteles, xa están adaptados para este turismo accesible. Pero lle digo máis, ahora mesmo as industrias están vendo a posibilidad e que xa está, e algunha delas, se pode dicilo, Luis Escuriz Batalla, está xa os seus estuches en braille. E iso é importante, porque, lógicamente, as persoas que non ven tamén poden ler e leen en braille. As persoas que non escoitan, como sordomudos, tamén se lle pode explicar cal é o atún, a sardiña, o misillón, e facer esa ruta da conserva que é importante, porque Arousa Norte é a cuna da conserva hoxe en Galicia. En Galicia nos caracterizamos pois ser hospitaleiros, non, de toda a vida, gracias ao Camiño de Santiago, que tamén percorre pois parte das Rías Baixas, non? E que ese camiño fainos hospitalario. E tamén sensibles, pois esta presentación sí que foi moi sensible, é unha maneira de ser empático co resto da xente que nos visibiliza, se somos capaces de traballar para ese turista que é invidente, con discapacidade e que o pode facer perfectamente con a axuda que está desenvolvendo pois tanto Arousa Norte como a zona do Salnés, en realidade eu creo que é enriquecedor para nós e tamén para o propio turista. Hemos podido visitar un centro de estudios donde se nos ha puesto un vídeo sumamente, además de tener imágenes, lo cual integra también a nuestros amigos y compañeros de viaje que ven, pero no solo eso, porque entonces nos desplazamos y nos acercamos a ver pues esa vegetación. Na cita por excelencia do turismo, os visitantes coñeceron ou, nalgún caso, lembraron todo canto ofrece Galicia e as súas xentes. A Galicia e as Rías Baixas non chega con vir, senón que mesmo hai beleza dabondo para volver varias veces e de cada unha delas descubrir cousas novas. Os invito outra vez a hacer el buen camino, ese camino que nunca se olvida. No hay ninguna experiencia, ni turística, ni cultural, ni espiritual, ni humana, superior al Camino de Santiago, se lo puedo asegurar. Y desde el Camino de Santiago, las Rías Altas y las Rías Bajas, la Ribeira Sacra y todos los destinos de este país llamado Galicia, de un país que tiene el mayor número de kilómetros de costa de España, de un país que tiene el mayor número de playas y puertos deportivos distinguidos con la bandera azul del mundo, de un país, queridos amigos, difícil de mejorar. Por eso, si ustedes tienen alguna duda sobre ese país, visiten Galicia en el año 2014. Y los que tenemos la suerte de vivir en ese bosque surcado por rías y ríos, los que tenemos la suerte de vivir en ese jardín, poblado de castaños y de nogales, los que tenemos la suerte de vivir todos los días en Galicia, somos capaces de decirle a todos ustedes que si encuentran algo mejor que Galicia, díganos dónde está. De momento, ese resumo de Galicia escenificado no stand que o goberno galego levou á feira xa se gañou o favor dos participantes. Segundo os datos da Xunta, esa Galicia virtual recibiu máis de 70.000 visitas. Ademais, acolleu 25 actos de promoción e un milleiro de xuntanzas entre profesionais do ramo e operadores. As primeiras análises do que foron estes 5 días da 34ª edición de Fitur deixa unha sensación moi positiva para o sector turístico do Salnés. Os negocios que se pecharon e tamén os contactos que se realizaron neses días pois se fan que sexan optimistas con respecto ao futuro, pero o certo é que agora a última palabra terán aos propios visitantes, que serán quen decida se finalmente queren deixarse engaiolar polos encantos das Rías Baixas e tamén pola súa xente. E como xa quedou de manifesto eses encantos, Galicia e as Rías Baixas tertéñenos.
Ou indo a ese símil tan galego das meigas, os encantos habelos hainos, só que neste caso, ao contrario que no das meigas, o máis doado si é atopados.